exército. Ola, parroquia! Benvidas e benvidos outra semaniña máis ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que arrancan o corno ao pan e o comen antes de empezar. Para vos vai este programa. E hoxe, antes de comezar o programa, xa dicía Miguel, vai ser un programa de ascensos e descensos. Ainda que non vamos a acabar falando deso, Bueno, eu xa non o sei, bueno, rompemos con todo o que... Sí, a ver, aquí hoxe pasaron moitas cousas. Bueno, estes días pasaron moitas cousas. Hoxe pasou que, por exemplo, Lidia está pachucha e por eso hoxe non ven e non está con nós e lle mandamos todo o noso cariño e amor para que se mellore. Vamos de máis importante a menos, vale? O sea, eso é o máis importante. A ver, claro, é que Lidia está mal. Claro, eso hai que dicilo primeiro. Claro, Lidia tópase mal, por iso non ven e por iso é algo importante, se nota tamén no programa porque só hai dúas persoas. Pero tamén é certo que ao mellor nós estamos cos ánimos trastocados porque non é o mismo facer o programa felices e contentos que ao mellor medio tristeiros. Son un profesional. A min eu poño un blindaxe aí e as emocións as conteño. Sí, és capaz. A veces, depende da situación. Eu creo que non, eu creo que sí que se che nota que está aí. Ferve por dentro. Sí, claro que che ferve. E é que, como todo mundo sabe, esta fin de semana, se che gusta ou tes un mínimo interese no deporte e no deporte galego, hubo alegrías e tristezas por igual. Ascendiu o Deportivo, eso é unha noticia boa, pero é certo que a pesar de que o Breogán e o Leima, o Breogán mantense na ACB, o Leima ascende por primeira vez, non? A ACB, o certo é que o Obradoiro, equipa da cidade do lado, de Santiago de Compostela e da capital, descendiu. E Miguel é un fervoroso siareiro do equipo. E claro, hoxe Miguel iba no coche triste. Bueno, no, íbamos dialogando, non había... Pero notábate aí con trazas de tristeza. E eu creo que moita xente que nos escoita comparte a mesma tristura, sen ser do Obradoiro. Claro, a ver, se ao final eres amante do deporte galego, eu supoño que o que queres é que haxa a máxima competición posible dentro de Galicia, ¿no? E que haxa derbis en primeira división, que sempre son máis bonitos e todo iso, pero bueno. Eu vi non é por tirar nada, o club leva tempo coqueteando, un club pequeno, ao final estás nun fío, nun alambre, nun límite aí moi pequeniño, no que ao final podes caer dun lado para outro. Son 13 tempadas, así que eu creo que é moi meritorio, hai que quedarse co positivo e por eso estou triste e alegre a vez, sabes? Porque tamén podes verlo con perspectiva. Unha vez que ocurre un feito así, podes dicir, joder, pois estuvo 13 anos na primeira división, é o equipo galego que máis tempo estivo de baloncesto seguido. Non sei, tío. A mí daba pena os rapaciños, os chavales aí no estadio, claro que nunca viran o seu equipo nunha situación de descenso, de caer aí na lep, no, a meterse no barro, a bregarse outra vez. E claro, hai xente que sempre para ele sempre estivo. Claro, ti és un veterano, porque ti víchelo renacer e víchelo agora mesmo caer. Bueno, e cando ascendeu e subiu dunha atacada ali na tempada 2010-2011, que caeu, volveu a subir, etc. Pois esperemos que se repita algo así, que fagan un equipo interesante, que desperten ilusión na xente e que fagan algo ambicioso, no? Porque masa social eu creo que sí que hai e se o fan ben eu creo que poden reter a moita xente. Eu tamén o espero. Eu agora, é certo que os Meque sempre se mostraron moi cariñosos co Breogán. Sí. Polo que sexa, sí. moi cariñosos, pero é certo que o Obradoiro, aínda que non nos mandou peluxes, é un recado, non? Para que a seguinte se queren mandarnos peluxes. Claro, o sea, eres un vendido, ao final. Si te colman de cousas. Pero é certo que eu mencionei e etiquetei moitas veces o Obradoiro, o community manager do Obradoiro sudou dos Meque olímpicamente, cando o Breo, sin coñecernos de absolutamente nada, pois hai unhas piscadelas. Sí. Sendo dunha cidade, sabes, de canto aquí, de 100 kilómetros aquí a Lugo, sabes, de plan, que nós non imos ir ali ao, como lle chamamos o seu estadio? O estadio do Breo, o como lle chaman? O Pazo dos Deportes. No, ten un nome propio, así... O Paco Pace ou de Ourense?
Non o sei. O de Lugo é o Palo Provincial de Deportes. Sí, non ten un nome tamén Un nome como... de nome de van xogar ao non van xogar ao pabillón de deportes municipal de Lugo, non, senón van xogar ao... Pois non sei se tenen un nome así concreto. Quéreme soar, é que non teño aí un móvil grabando, Pois, pero quéreme soar, pero bueno, que Porque nós non íbamos o a do ir. Leima é o Polideportivo de Riazor este. Sabes, se chama Polideportivo de Riazor e xa está. Non Pero van ten... xogar a Riazor. Supoño que dirán, xogan en Riazor. Sí, non sei como dirán, sí, dirán algo así, pero que tampouco ten un nome buscado. Buah, pois eu depois buscarei, non é? E en Santiago Multiusos do Sar. E chamas así, di Belén que buscou aí en Google e se chama así. Palacio Polideportivo dos Deportes ou algo así, non? Palacio Municipal dos Deportes. Palacio Provincial. Entra Belén a facer a... Pazo dos Deportes, Claro, o Pazo. O Pazo dos Deportes. O Pazo, chamanlle o Pazo, xa está, deixa Pois mandamos unha petición ao Breogán por se lle quere poñer o nome ao seu estadio. Ou ao Concello de Lugo, se queren poñerlle... Non cambies nada, que ora. Home, por se queren cambiar algo, chamarlle Estadio Miguel Gómez Apaz. Sí, home, sí. Pero, de feito, ves, o de Ourense sí, chamase Paco Paz, por exemplo. Pero es que o de Santiago é Multiusos Fontes do Sar. Bueno, claro, non se chama Polideportivo claro, do Sar, sabes? como sí. Que tamén é algo así, non? Multiusos, non ten así un nome... Multiusos Fontes do Sar. Así se tal cual. Sí. A ver, que multiusos, é verdad, multiusos é como pabillón. Mas multiusos é, pues, de todo. Aquí Sí, facemos todo. Facemos xinasio, unha churrascada dentro do pabellón. Porque o xinasio está ali ao lado, está debaixo, non? Está o lateral, sí, claro. Sí, bueno, Claro, sin todo. máis. Ten un nome de equipo humilde. Útil. De equipo humilde. Sí, De humilde, modesto, todos, de familia. Todos os equipos galegos son así. Sí, a verdad de que baloncesto sí, polo menos. E animamos ao Leima, xa que ascendiu, que igual que o facía o Obradoiro, e igual que o fai o Breogán, que as súas comunicacións sexan en galego, porque non ten nin pinga de galego. No, Eu polo que lle vin, non. biches aí. Claro, porque eu estaba vendo tamén aí no Twitter. Pero en Instagram e todo, porque en Instagram subiron a hostia de seguidores en nada. O sea, tiñan como 4.000 ou 5.000 seguidores e en unha semana subiron a 10.000 seguidores. No. Sí, foi un crecemento brutal. Os coruñeses enterándose que tiñan unha equipa de primeira. O sea, hostia, sí, no, sí. pero igual tamén son moitos seguidores foráneos de cara ao fito que conseguiron e tal. Eu creo que tamén. é a xente da Coruña que dixo, hostia, temos unha equipa aí de primeira. Hostia, Un pouco como pasou co Obradoiro. Comentaba xo antes que eu descubrí un Obradoiro porque ti me dixetes que ascendera. E dixo, hostia, que o Obradoiro é un equipo de Santiago. O Coruña é un equipo máis novo, porque creo que fundouse no 96 ou por aí. O sea, un equipo comparado co Breogán, co Ourense e co Ferrol, que tamén estivo en primeiro, o Obradoiro, que son equipos de 50 anos. teñen máis de 50 anos. Eu creo que o Coruña é de reciente, é moi reciente, un equipo que debe ter 20 e pico anos de historia. Entonces, pues bueno, aí está. Jolín. Non sabía que tiñan as redes en castelán. Sí, é que eu simplemente fun buscar información para saber un poquinho da equipa, sabes, en plan, mítico de Jolín, cal era a mascota, porque vin que é unha vaca de Leima. Non sei de que. Non sei, é unha vaca. Por exemplo, eu acórdome que ten sentido. Sí. Acórdome que cando o Breo xa definitivamente xa se sabía que quedaba, pois fixeron a mítica montaxe de todos os xogadores así como por detrás e Maximus estaba no medio, sabes, a mascota do equipo. E eles, o Leima fixo igual, todos os xogadores así como como se fosen estrelas e tal. Ordeñando a vaca. No. E a vaca no medio, sabes? E dixen, pois está gracioso, sabes? Está moi ben. Está moi ben. É que agora eu tengo unha oca que xa nin se ve polo estadio. É que eu cambiaría, Non sei, é un desastre. É unha oca. Home, había unha oca de Petroni Claro, pero eu que ten un Vermú. pico así, sí. Xa, eu cambiaría. Foi aí un fracasiño. Que me contraten a min para levar comunicación. No? Eu deixo o meu currículum. Hostia. Se se animan, eu fago unhas horas. E logo bregaste aí cos community managers do Breo, do No, Coruña. podemos compartir informacións, traballar, intentar ligar os iareiros, non? Para que non pelexen. As afeccións, vale, sí. Porque comentábamos antes. Facer coñas constructivas, sabes, inteligentes. Sempre piscadelas, pero con humor, sabes? Non hai a malas, no, nin faltar, claro, son un sin sentido. É como comentábamos antes que dicía Xurso Souto, que esa rivalidade entre, por exemplo, o Dépor e o Celta, de violencia, de te odio, sabes? Simplemente por causa dun equipo diferente, é un sinsentido, porque son irmáns. Decir... Sí, que seguro que comparten ata a ideoloxía. Todo, sí. A veces, non todo, pero digo que, quitando a mellor a camisola, no resto son iguais.
É un sinsentido, parece que a máis que os intentan pelexar dende fora e ter aí a xente entretida pelexándose entre eles que realmente alegrándose dos triunfos de cada un. A máis que son do lado, e un triunfo deles tamén é un... Ao final gana o deporte galego en xeral, sabes? Eu creo que habría que velo dende esa perspectiva. Non en plan, nós somos os representantes e queremos facer como ese ego de... non ten É que eu sentido. acórdame que un rapaz que estudaba no Xelmírez con nós, que era un ano menor, non acabou no Celta tamén. E xogou en primeira, diría eu, Ai, non sei. Si, era un rapaciño que era do 93-94 e eu alegrei muitísimo por el. Foi como, que ben, sabes? Que un do noso instituto acabou en primeira división. Alegrome a Dios por el. Pero bueno, a ver, xa está, non? Si, non viñamos falar desto, No. pero como as consecuencias fixeron que os programas cambiase, e ti antes dixéchelo, non sei como ves falar do luto. Do luto, así. Porque realmente nos viñamos hoxe falar de alugueiros, da merda que é atopar piso en Santiago, na Coruña ou donde sexa. Pero podemos romper ademais, este tema levárono incluso ao Parlamento, está nas redes aí incendiándose, está aí a chavalada buscando piso agora que está acabando o curso e non hai nada. É verdad que podemos deixalo, como Lidia tamén seguro que tiña algo preparado, podemos deixalo para a semana seguinte e a Masela se mete e nos aquí improvisamos entre comillas. Sí, falar, porque estamos lo vivindo máis. O tema do luto é como saber proceder a estas cousas. Sí. Bueno, a ver, dentro de que tampouco é unha cousa hiperdramática, no, isto non é a morte de nadie, por favor. Vale, eu confeso que a primeira vez que descendiu o Depor chorei un pouco. No partido ese do Mallorca, dramático, catastrófico. Chorei. E ver como os do Mallorca estaban felices saltando ao campo e tal, eu estaba non enfadado en absoluto. Pero era tamén un partido rollo de que o que ganaba quedaba e o que non descendía. O sea, se ganaba Mallorca... Sí. Vale. O sea, era fratricida en ese sentido. Sí, era en plan, había que... O que engañaba salvabas. Suicida, era inmolarse. Xuraría que sí, a mellor hai aquí un super Maldini do fútbol galego que me di, no, incorrecto, pode ser, non sei. Bueno, era un partido decisivo. Sí. Xogábanse todos aí moitísimo. E eu confeso que eu pasei choraba, rollo jolín, tío, eu non quería vivir isto. Pero esa tristeza existe, porque precisamente hai a alegría dos ascensos, ¿no? O Leima está alegre, sabes? O sea, que ao final hai un equilibrio, ¿no? É o yin e o yang. Existe, claro, o sea, decir, e logo ti pode ser o que se alegre o ano que ven, o sea, non sei. Es decir, unha vez pasas ese día de que te jode, ¿no? De aceptas a situación e todo eso, o como as franxas do luto, ¿no? Que van de primeiro que non o crees e negación total. No, isto non é así. Non descendeu. Seguro que non ascende algún dos outros equipos e aínda nos vamos a salvar. Bueno, pode ser que por cartos non ascenda algún equipo de segunda e ti acabes ca plaza. Pode ser, pero eso é unha cousa remotísima. Eu confeso que levo ahora mismo con Miguel esta tarde, non sei que horas son, pero bueno, levaremos a mellor unha hora xuntos. Sí. E eu vinte pasar por diferentes fases. Sí, saltabas dunha fase a outra. E agora en que estou, que crees? Hubo un momento vindo no coche que estaba nunha fase de conspiración de... sí, terraplanismo. Pode ser que o Obradoiro descense porque hai unha conspiración detrás. Sempre, o arbitraxe, sempre. Falábame de puntos de partidos de hai 5 meses. Tamén. É dicir, me cago en Dios se ese punto se conseguise tal. É como que buscaba, a tu cerebro buscaba entender as cousas. Claro, buscas explicación. Sí. A veces ante cousas que non... Que ao final é un cúmulo de cousas que se xuntan e que a explicación é unha cousa xeral e que ao final se estás nesa situación é porque de alguna forma o mereces, ¿no? O sea, eu non quito eso, o sea, se descende porque se han feito cousas mal. Se gañas todos os partidos non descendes. Claro, o sea, e se un arbitraxe mal un partido, non todos os partidos están mal arbitrados, ¿no? Es que eso tampouco é así, entonces. E ti compararías, por exemplo, este luto con outra cousa? Que digas, buah, creo que sufrín máis polo descenso do Obra que por... Xa sei por onde vas, ¿no? Tes algo que digas, no, o do Obra foi máis potente. Máis chungo. Sí. Non sei. Pero estamos hablando de cousas que digan pa outra persoa, diga, hostia, no. Mira, este detalle vaiche gustar. Jodeume moito, te acordas que antes na USC, ahora xa non, pero antes tiñas que ter o B1. Se puto B1 para sacar cartos. Díame os sufriches, ¿no? Pon contexto. Claro, antes necesitabas para sacar o título universitario de grao, necesitabas un B1 presentalo, ¿no? Un B1 dunha lingua X. Dunha lingua, sí, podía ser inglés, portugués, sabes, podía ser francés. Catalán non pode ser. E entonces eu
para que me deran o título, claro, tens que sacar o B1. Eu metíme no de linguas Acórdome, modernas, esto, sí, sabes? acórdome, E sí. pasar a primeira proba e non o segundo, no speaking, o suspender. E claro, non me deran o título ese ano e ese ano non puidera entrar nun máster, non sei que. E xa quedara como fastidiado, desidia, ese verano non quería saber nada de estudios, non quería saber nada de nada, como que caí no barro aí, sabes? E joderame moito eso, Pero menos co do obra. Es que me jodera bastante. A título personal, jodeme bastante, porque privoume... O sea, tamén, o sea, cousa mía, era merecido, ¿no? Porque vaya gilipollas que non dá sacado un B1 en inglés. Bueno. Vaya... No Sí, bueno, hai xente que se lle dá ben, hai xente que se lle dá mal, e o que sexa. Pero, bueno, pero eu vexo con perspectiva e incluso me sigo castigando por elo. O sea, é responsabilidade miña, quero dicir. E eu recordo que me jodera bastante, porque quedara un pouco... Porque, de feito, logo metíme no ciclo superior. O sea, foron un xiro bastante do audiovisuais. Aí cambiara completamente... Foi un momento bastante reflexivo que ese ano, ao quedarme sen poder facer o máster, joder, foi un paréntesis aí interesante. Pode ser que grazas a que tuveras que sacar o B1 Que non agora mesmo... a cabina audiovisuais, non? Sí. Xa o tiña, a ver, a mosca detrás da orella xa tiña de antes, o sea, e mentres estaba en Historia da Arte, E que ibas xa facer tiña de ganas. mestrado? Iba a facer o profesorado ou algo deso. Ah, sí? Sí, porque miña nai xa mo metera na Ostras. cabeza como o tema da única saída. Sí, eu seguramente Serías o profe Miguel. Non sei, igual levaría xa 3 ou 4 anos opositando sin sacala, igual, sabes? Pero levaría bastante tempo igual opositando xa, e ao final todo o contrario. Claro, pero eso que che dá perspectiva, ¿no? De miralo logo, e o ves. Eu por eso che decía o de tema de descensos, ascensos no deporte, tamén volver a unha categoría inferior tamén te pode servir para aprender cousas. Ou incluso tamén a veces incluso pode ser unha cura de humildade. Non no noso caso. Non no caso do Obradoiro que... No, pero moitas veces ese descenso ou esa perspectiva te axuda a replantarte cousas, e no meu caso creo que foi positivo, porque foi unha derrota para mí eso, non conseguín seguir o que tiña establecido nese momento. Non conseguín seguir na primeira división, ou que sabes que era ir co máster na élite do academicismo, esas cousas, e baixei un ciclo superior, realmente baixar, non? É unha especie de descenso académico, entre comillas. Non ten por qué, pero... No, pero socialmente é verdade que se ve como que unha carreira universitaria moito mellor que un ciclo. Claro, eu me refiro a eso. Non ten que ver. Non ten que ver, a veces un ciclo superior é a mellor opción para ti en concreto, ti persoa que está buscando eso e eres un carpinteiro de puta madre ou que sexa. E o ciclo superior é unha opción validísima, máis que o que acaba doctorándose en enxeñería aeroespacial. Non ten nada que ver, non o levaba por aí, o levaba por un término social. Socialmente é verdade que é unha cousa de elitismo. Sí, tamén porque vale máis puntos nunha oposición, ese estudio superior, etc. Pois por eso o levaba o termo de compararlo con un descenso, porque para min foi un descenso, non? Entonces é bastante similar a isto. O que pasa é que iso era unha cousa persoal que me tocaba a min, e ao final o Obradoiro tamén é algo persoal, pero que é un... Non depende de ti. Non depende tanto de mí, claro. A non ser que animaras un pouco máis. Non berrei demasiado ese partido, non? Como non subín os decibelios, foi responsabilidade miña tamén. No, pero vou por aí, sabes? Sí. E eu creo que sí. E ti? Algo así a nivel... Eu a verdad que non, todo... Toda me la suda. Non sei, non sabería algo de luto que diga sufrir máis. Evidentemente, moitísimas cousas. Máis que o descenso do Depor. Pero a mellor, por exemplo, perder algún traballo me la sudaba. O sea, preferías que o Depor se mantivese sí. a ti ter ese novo traballo? Sí, no, ou simplemente que me fastidiou menos marchar dese traballo. Ah, vale. Que a mí, por exemplo, esta anécdota que te contei a ti algunha vez ou a Xavi. A min, eu vivía en Barcelona. E eu viña todo o Nadal pa aquí, é dicir, todos os anos por Nadal viña, porque tiña xente bella na casa e eu quería disfrutar sempre esas datas con a miña xente. Morriña. Totalmente, decía, mira, se non estou o resto do ano, o Nadal eu teño que ir. Sí. Paso que pase, busco a forma. Sí, e moitas veces traballaba no verán e non me importaba, sempre cando o día da Virxe do Carme, fervor devoto aquí este menda, e o Nadal eu marchaba, daba igual o que pasase. Sí. En un traballo, dixeronme... Se tiñes que provocar un incendio no edificio para que ardía, non houvese traballo ese Nadal, así facías. Pero nun traballo dixéronme, este Nadal traballas. E dixenlle, a ver, si libro o 25, non sei se o 25 ou 26, porque ali é San Esteban, bueno, ali era festivo, creo que o 31 ou algo, ou un, non me acordo. E dixen, non podo, eu teño que ir un avión, necesito un día antes ou tal. Non, que nada. Collín, reflexionei no meu asento, levantei e dixen, marcho.
Así? Sí. O sea, te autodespediste? Sí, dimitín, dixe, non me deixas decir, marcho. Ah. Vou igual, Sí, sí. me la suda. Era un bo traballo, non era malo ni nada. Era o que che ponían no café Tecno. Sí, Era ese, sí. que te ponían taquicárdico aí Sí. para traballar. Eso falámoslo a semana pasada, ou hai Sí, dúas. non sei cando, sí, pero... que nos poñían aí café e música electrónica para que traballásemos Para que te entrase aí no como cerebro. enfermos. Hostia. Pois sí, é que non me doeu nada. E a mellor para moita xente di, buah, tío, deixar un traballo é Un moi traballo heavy. ben pagado, que sei, bueno. Non o deixes, non o deixes. Non o deixes. Me la suda. E doeume moito máis que o... Claro, pero en concreto Depor ese, pero ti ascendente. perderías o traballo actual porque o Depor ascendese a primeira. Sacrificarías o teu sabes? Bueno, Se te meto nun compromiso aquí agora, ao mellor non me importaría, Xa. A mellor acabaría traballando no Depor. De CM. De CM, se buscan tal. Aparte agora o Depor tamén comunica en galego aí a tope. Están aí os CMs, menos o do Celta, que se volveu un pouco reaccionario, incluso a propia afición do Celta se queixou, dixo, ame, toda a vida publicou en galego e castelán e de repente só en castelán, en plan, pero mínimo nos dous, mínimo nos dous. Claro, sabes, en plan, houve aí crispación. E o Depor pasou de ser un mítico equipo que só publicaba en castelán a de repente publicar só en galego, exceptuando algunhas comunicados e así. Sí, bueno, normal. O sea, fixo o contrario. Sí. Completamente. Foi cando empezou a poñer as bandeiras nas camisolas, non sei, aí a topísimo e tal. Sí. Bueno, máis vale tarde que nunca, claro. Bueno, estou falando do Depor, así e fío anécdotas. Sabes, sabedes o caso este do tipiño, e que tamén falando de Tailandia e estes países, un tipiño galego da Coruña que mataran un surfista ou algo así. Un surfista que conocía Xavi, non? Pode ser ou... Eu xa non me atrevo a pronunciarmente. Un surfista matárano nunha redada policial, un surfista coruñés matárano nunha redada policial Antidroga ou en algo así. Tailandia tamén, Sí. pode ser, algo así. Sí. Nunha redada de drogas porque se pensaba que el tiña droga. E ao final non. E ao final non era. era. Da policía dali, ¿no? Ou algo así. Un error da... Os pais buscaban xustiza, como claro, o goberno protexía a súa policía, pois non quedou nada claro e tal. Pois ese tipo era durante un ano a imaxe do Depor e era o de mariñeiros non sei que. Hostia, eso. E ese tipo fixe un amigo del en Barcelona de festa. E fixo literalmente, eu iba cunha camisola do Depor, paroume e díxome, eu son o do anuncio do Depor. Así, de primeras, sabes? Sin vir ao conte, eu non sei quen eres. O sea, claro, non che dixo, o sea, recoñéceme, non, te digo eu quen son, porque non son nadie. Eres do Depor, non? Pois eu son o que está aí. E pois claro, googleei, non? Despois buscando e tal. Estuve toda a noite con el, de festa. E pois cando me dixeron a noticia esta de que lle pegaran non sei cantos tiros ali e tal. Joder, vaya concatenación de cousas, tío. Sí. Eso sí que me dou pena. Joder. Polo pobre rapaz. Pero sí. Aparte se non ten nada que ver e é inocente, tío, sí, é unha desgracia. Vaya lutos, Ti tes anécdotas cos equipos? Con máis equipos? Sí, ou que che pasaran cousas. No. A ver, é que tamén isto non sei se falábamos antes, ao final ser deste tipo de equipos é sufrimento constante. Todos os anos estás de luto porque perdes xogadores que se van, porque son vos ou tíos fas vos, ou despuntan a súa carreira contigo, ou tíos traballas mellor e gracias a eso pois ou veñen apostando por o equipo. Sempre estás na parte da baixa da táboa. Sí, aspiran a normal que se vai, é entendible. Ao final ti estás nun alambre facendo malabares cada tempada, tío, estes equipos están subindo e baixando casi constantemente. Por eso o logro ese de estar 13 tempadas, a estar 2 ou 3 é unha locura. Cando tes estes presupostos e manexas estas inversións é moi complicado. Entonces todos os anos estás de luto, todos os anos estás sufrindo. Hai equipos que sufren porque non gañan un título e outros equipos que o seu título é a permanencia. Eu odio a xente do Barça e do Madrid que se enfadan porque o seu equipo non gana tal copa. E ese é o seu maior sufrimento. E choran por non gañar, mano. Sí, eu conocí xente do Barça que digo, é que está ganando, non nos clasificamos para a Eurocopa. Eu, hijo puta, nos estamos para descender. Cara a boca, sabes? Claro, no, pero non é, eso é, se ti baixas, esa é a perspectiva que che dá. A humildade de decir, joder, pois estive no barro, traballei aquí, estive nunha zona chea de peste,
que non hai ninguna liga nese sentido chunga ni nada por estilo, joder, ao final, aparte moitas veces isto é positivo porque eu recordo a Lez de fai 10 ou 15 anos, a segunda división de baloncesto, e non ten nada que ver. Subiu o nivel, unha barbaridade. Sí. Subiu moitísimo nivel. É dicir, que está máis difícil agora Claro, está máis complicado. ascender. Sempre foi unha liga complicada pero eu creo que por outros termos, a nivel de visibilidade, moitas sempre a segunda división de baloncesto non é como a segunda división de fútbol. A segunda división de fútbol ten visibilidade, os partidos retransmítense en boa calidade, os medios de comunicación teñen moitas miradas postos neses partidos. En cambio, en baloncesto non, E grazas ao Depor a segunda B tivo moita visibilidade. Porque non se entendía moitas veces que na TVG estivesen retransmitindo o Depor, sabes? O ter esa masa social detrás, como non, es que tes potenciales audiencia que está aí. Eu entendo esas críticas, Sí. Porque aos equipos galegos que estaban nesas nunca lles retransmitían nada. O Pontevedra estes, non? Claro, ahora que está o Depor sí que retransmitimos. Bueno, eso do Depor non me parece tan... Houve bullita en redes deso. Bueno, hubo as míticas queixas. Algún roce, unha cousiña desas. Pero que falamos agora e antes que a xente que se pelexa polas cores das camisolas facedevolo mirar. É dicir, é xente normal que simplemente... e xente tamén se pelexa por cores de bandeira. Eso está moi incrustado na psique humana, Pero cando se trata de temas de deportivos, que en teoría jolín, joder, que ti queras reventarte con un equipo de, eu que sei, de fora de aquí, sabes? Pero con uns que están aquí al lado. O tema da veciñanza. Parece que canto máis veciño, máis inimigo. A veces, tío, eu non sei. Sí. Que eu vexo, o que falamos agora, moito peor cando veñen estos grandes de fora super chutados de cartos de propagandas porque están en super cidades. David contra Goliat, batidlos a eses. Eu prefiro 1000 veces que sendo do Depor o Celta gañe ao Real Madrid, ao Barcelona, ao Bilbao e tal, que perda. Ademais, ese tipo de victorias contra monstruos síntense victorias comunitarias, no sentido, joder, o derribamos, sabes? Claro. Os de Vigo derrotaron, sabes, tal, eso sí, síntese iso. Evidentemente, se hai un Depor Celta, eu creo que gane o Depor. Sempre. Te acordas o que dixera cando estivera Marcos Fernández, que lle dixera, mira, empate, nos gañamos en casa e vos gañades en Lugo, veña, e firmamos aquí. É verdade. Vamos a pactar isto o pactamos para toda a vida. Non sei se rira ou non sei. Non contestou, Non sei se contestou algo claro. Habría que revisar o programa, porque non o teño claro. Seguro que contestou que sí, non? Bueno, Marcos Fernández é o community manager. O responsable de comunicación. Responsable de comunicación do Breogán. Sí. Que moi ben, porque nos ten moito cariño o Breo. Sí. A pesar de que están aí as dúas bufandas dos dúas equipas hermandadas. Pero hoxe está aquí por un tema de homenaxe, de simpatizar de que non nos esquecemos dos caídos. Dos caídos en batalla. É que o esperamos o ano que ven. Esperemos que sí. E o Gallá un triple derbi aí de Leima, Breo e Obra. O Gallá que o Leima o traballe ben, que faga un equipo tamén para manter a categoría, porque é moi complicado. Que faga tamén un equipo ambicioso, a ver se o consigue, mantén a categoría, o Breogán tamén a mantén, e facemos a tripleta histórica, que non se diu este ano. Pero houve algunha vez? Eu creo que non, porque ainda estive lendo en prensa e tal, e non mencionaban que houbera en algún momento da historia en primeira división baloncestística española, 3 equipos galegos. Comentabas outro día que exceptuando Cataluña e Madrid, no resto de sitios... Bueno, Andalucía non sei se tivo 3 equipos tamén, ou 4. Pero que non hai, están moi concentrados tanto en Madrid como en Barcelona, e xa está. Sí, bueno, no País Vasco tamén hai... Hai moitos? Hai 3 ou... Bueno. Ahora non, porque Guipúzcoa descendeu, é verdade que está en segunda. Está o Bilbao e o Baskonia. Pero antes había 3. De Baskonia, O Baskonia de Vitoria, ademais. Teñen algunha mascota graciosa para Sí, teñen unha mascota, pero é que non sei. Hai que revisar o vídeo do baile das mascotas da ACB e... Podíamos facer unha recollida de furros. De mascotas da ACB, sabes? E poñela que... Hai outros deportes. Non te acordas cando falábamos do de... que houbera moita polémica e bueno, a xente rirase moito con a mascota do Pontevedra. Que era? Como unha especie de oso. O sea, era como o de hai que roelo, que tiñan este lema en redes sociais. E non parecía un oso, parecía outra cousa. Sí. Parecía un membro viril. Ah, sí? Sí. Que dis? Non o biches nunca. Non sei se chamaba Rogelio ou algo así. Bueno, menos a Rogelio queremos a todos os peluxes. Creo que se chamaba algo así, ademais. Non sei, tío, era unha cousa moi rara. Recordo que tivera como moita sona, sabes? Sonara moito.
esa mascota, e fora moi... Non fora criticada no sentido de que Se riron dela. ríanse dela os outros equipos, sí. Nunca pensei que íbamos facer un programa sobre deportes, Sí, pero ao final tampouco luto... Sí, tampouco, bueno. Eu estou máis animado agora, fíxome ben. Gracias, porque ao final foi unha terapia isto para min. Isto, sí, pois xa temos título, Terapia Mequemeque. Vale. Para recuperarse dun descenso, dunha ruptura. Sí, sí, sí. Que, sí, as rupturas amorosas tocámolas algunha vez. Sí, varias veces. Sí. O ainda que fose por encima, pero igual como de seccións dentro de programas máis grandes. É que o problema que temos é que non nos lanzamos ao tema en sí. No. Temos pendiente facer algo do Tinder ou algo así, nunca facemos. Que o problema de facer algo moi concreto é que igual te aíslas tanto o tema que xa, acabas pero, forzando a máis. situación. Falamos do amor. Para mellor hai que falar do Tinder. Pero de lijar. creo que no tema dos amarres sí que falamos das rupturas, por exemplo. Sí, pero falamos Algo dos había por aí. amarres. Ao mellor tiñamos que falar directamente aí da ruptura. O poderíamos falar, bueno, xa non vai dar tempo, pero o tema da ruptura amorosa, se se pode comprar a un descenso deportivo, hombre, eu creo que non. Eu creo que hai xente que sufre máis. Pero que hai xente que ama o polo seu equipo, descenso ¿no? Porque, do seu equipo que claro, porque o tema de xa por amor, porque hai moita xente que ama o seu equipo con locura e todo eso e o sufre e pode ser como unha ruptura tráxica. O sea, eu non sei se chego a ese extremo, me jode, pero sí, eu creo que unha ruptura amorosa me seguiría jodendo máis que o descenso do Obradoiro. Eu non o dubido. Son sincero tamén, o sea... Sí, eu esa xente que dubida ou que sufre máis ou non sei que, eu teño unhas prioridades tan claras na vida. Sí, eso está claro. Eso está claro. Outras son cousas complementarias. O tema do deporte, o baloncesto, de ter un equipo, de sentirte parte de algo, eso está ben. Pero hai cousas que... Claro. Que son cousas, tío. É que a min quitasme, non sei, a familia, o traballo e non sei que. Hombre, se pode entender si eres unha persona en la mierda, si eres un mequemeque solitario que está en la basura completamente, que pode ser pechado no seu zulo, que non ten familia, que non ten nada, pois bueno, pois que te agarres a algo aí, pois bueno. Si lle dá esperanza e alegría para vivir, que sexa super forofo, que non faga nada malo. No. Que se esa tranquiliño non pega a ninguén. No, porque a non ser que desaparezca o equipo vai seguir estando aí. Ten segunda, en primeira, no que sexa. A cousa é seguir indo. Pois animalo. Esa é outra, hai que seguir animando en segunda división tamén, seguide sacando o ticket este de ser socio, de asociarse po ano que ven ao Obradoiro igualmente, a pesar de que non este aí. A ver si responde. Aí vaise ver a afición, Aí sí que se vai ver as aí cousas. Vaise ver. O Depor aumentar aos Xiareiros despois de descender, Pois eso fala moito. Sí. As afeccións. Pois ímolo ver en setembro, en outubro, cando se abre o prazo do... No, antes. Isto en verán xa se abre. Pois sabemos ver. Sí. Pois espero que fora boa a túa terapia hoxe, mellorases, que tamén os mequemeques lle serviran, que se siguen ao Obradoiro, pois tamén lle servise. Así que nada, obrigadísimo Miguel, moitas grazas Belén. Lidia, mellórate, esperamos verte no próximo programa. A todas vos, moitísimas grazas por escoitarnos. Sede moi felices. Chao. Espertas. Yeah!